Acabamos de enterrar a papá. Vaya, pois... Noraboa. Gracias. Gustalle ese carteiro, oiches? Para min que o tipo non lle había de importar nada metérseme nas bragas. Ainda máis, estou segura. Queredes parar? Non chega que unha rapariga ande contrabandeando con aguardente ilegal. Que ainda ten que falar de prostituirse. Só estaba a putealo un pouco, señor cura. Terá crise de fe outra vez. Xa leva unha dúcia esta semana. Mira canto diñeiro. Sí, xa vexo canto é. Ves? Sí, vexo, sácamo de diante da cara. Ves ben canto é? Vexo. É todo meu. Queres velo máis de perto? Que mo saques de diante xa. Xa, pero se cada queres velo máis de perto. Sácamo de diante. Vale. Dous irmáns pelexando o mesmo día que enterran o seu pai. Pero onde se viu tal cousa? Iso é porque vostede como pastor de almas non ten ningún xeito. Va de broma, padre. Pero que caste de vila esta? Irmáns pelexando. Raparigas contrabandeando con aguardente ilegal. E dous asasinos soltos pola rúa. Chega a saber que mataches a papá a mantenta? Olles cousas moi a peito, fulano. Sí, moi a peito.